Moi boa tarde a todos. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación, que ten na orde do día 6 puntos. O primeiro punto, dación de contas das resolucións da Alcaldía, resolución 635/24, do 24 de maio de 2024, a resolución 766/2024, do 20 de xuño de 2024. Alguna cuestión? PSCT? BNG? PSOE? Ben. Damos paso ao seguinte punto. Dación de conta do persoal eventual. Como sabemos, hai dos persoas, que é o que permite a lei. Estamos dentro da norma. Alguna cuestión? PSCT? BNG? PSOE? Vale, moi ben. Damos paso ao seguinte punto. Dación de conta do informe de morosidade e PMP, primeiro trimestre de 2024. Alguna cuestión? PSCT? BNG? PSOE? Vale. Damos paso ao seguinte punto, que é o 4. Ditamen da proposta da Alcaldía de inicio de expediente de contratación do Servicio de Recollida de Residuos Urbanos, Limpeza Viaria e Xestión do Punto Limpio Municipal no Concello de Teo. Moi ben. Bueno, o servizo actualmente de recollida de lixo e limpeza estáse a prestar en precario dende fai 2 anos, prazo no que rematou a segunda e derradeira prórroga prevista do contrato de xestión do Servicio de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos e a Limpeza Viaria no Concello de Teo, asignado o día 22 de xullo de 2010 entre o Concello de Teo e a UTG Seco Cespa Teo. Dende o actual equipo de goberno, creemos máis que necesario licitar un novo contrato para a implantación e prestación deste servizo público con a maior calidade posible. Os pliegos técnicos son o resultado dun intenso traballo de campo por todo o territorio de Teo. Os mesmos están elaborados por unha empresa especializada no sector e revisados polo Servicio de Contratación do Concello de Teo, ademais do equipo de goberno. A finalidade dos mesmos, ademais de poñer de marco xurídico o contrato e lograr a maior eficacia e menor custo económico dentro das posibilidades, evidentemente, para as arcas municipais. As condicións técnicas servirán de base para completar os servicios de residuos municipais, de limpeza viaria e de xestión do punto limpio, así como establecer as condicións mínimas para o suministro, mantemento preventivo e correctivo, el lavado de contenedores, elementos accesorios dos mesmos e papeleiras no Concello de Teo, de conformidade coa documentación técnica que figura no expediente e que terá carácter contractual e que teñen todos os grupos da corporación. A concesionaria ou concesionarias resultantes deberán considerar a prestación máis beneficiosa para o entorno con menor impacto ambiental, xa sexa polo método empregado como pola xestión de produtos, recursos e residuos. De acordo á Lei 9/2017 de contratos de sector público, sempre que a natureza ou o obxecto do contrato o permitan, como este é o caso, deberá prever a realización independentemente de cada un das súas partes, mediante a súa división en lotes, podendo reservar lotes para promover a inserción de persoas con discapacidade no mercado laboral. Así, este contrato vai estar conformado por 2 lotes. O lote 1, limpieza viaria e limpeza e mantemento de contenedores. Neste lote inclúese a limpieza da totalidade das zoas de uso público do término municipal, rúas, prazas, paseos, etc., xa sexan municipais ou doutras administracións públicas, incluindo as súas calzadas, beirarrúas, separadores ou medianas. Parte non axardinada, cunetas ou similares, etc. Tamén comprende as fachadas de edificios de uso municipal, elementos de mobiliario urbano convencionais, bancos, papeleras, xardiñeiras, columnas de alumbrado, pilonas, parques infantís, etc. Está todo, isto é un resumen, está todo detallado nos plegos. Tamén serán obxecto do servicio as novas vías públicas que se poñan ou eliminen do ámbito do servicio tras orden dos servizos técnicos municipais.
Neste lote tamén vai incluída a limpeza, lavado e desinfección de todos os contenedores de residuos urbanos ubicados no termo municipal, a cal se realizará de forma mecanizada. A periodicidade de lavado dos contenedores de recollida ordinaria ou fracción xeral será bimensual durante todo o ano, a excepción dos meses de xunio a setembro, ambos incluídos, que será mensual. Para aqueles contenedores propios para o depósito de recollidas selectivas, é dicir, papel, cartón, vidrio, envases, etc., o contratista deberá mantelos en bo estado de limpeza e hixiene. A periodicidade mínima de levado para este tipo de colector e papeleras será bimensual. Porén, cando por vandalismo se efectúe a aparición ou ornato do contenedor, o contratista deberá sustituílo ou limpiarlo nun prazo máximo de 24 horas desde a súa comunicación. Todo isto vai por contrato. Ademais das obrigas ordinarias para o barrido, perdón, das brigadas ordinarias para o barrido manual, se proponen 2 brigadas polivalentes formadas por un conductor e 2 peones, unha semanal de luns a venres en horario de tarde e outra de fines de semanas e festivos en horario de mañá. O que pretendemos é que quede todo cuberto o máximo tempo posible. Estas brigadas permiten incluir, ademais, no contrato, servizos como a limpeza do cementerio municipal, que non está, limpeza de sumideiros, que tampouco está, limpeza de sinalíticas, todos vemos como están as señales, mercados e mercadillos, que non estaba incluído tampouco, incluso tarefas de desbroce, que antes tampouco estaban contempladas. Se incluye o barrido mecánico unha vez á semana, que antes ni siquiera estaba definido no anterior contrato. Con respecto ao lote número 2, recollida de residuos urbanos e xestión do punto limpo. Neste segundo lote, que estaba reservado a centros especiais de emprego de iniciativa social, con esta iniciativa o que pretendemos e o que queremos fomentar é, lóxicamente, a inclusión social. O adxudicatario estará obrigado a recoller os residuos urbanos do término municipal de Teo na totalidade das zonas e percorridos. Os ditos residuos urbanos serán transportados de forma inmediata a súa recollida á planta de transferencia, que neste caso é a planta de Santiago. O adxudicatario deberá proceder á recollida dos residuos existentes no interior dos contenedores, así como aqueles que queden esparcidos ao rededor dos mesmos. Igualmente, no caso que accidentalmente, por exemplo, intervención de animais, actos de vandalismo ou falta de sensibilización cidadá, quedarán residuos ao longo do percorrido, deixando as rúas e camiños ao seu paso perfectamente libre dos mesmos. O servizo comprenderá recollidas especiais, tales como a recollida do mercado municipal, de animais mortos na vía pública de darse o caso, de residuos en actividades temporais ou provisionais e itinerantes, de enseres, mobles voluminosos, así como a recollida de residuos de poda e xardinería, de aparatos eléctricos e electrónicos, considerando residuos domésticos. A recollida de residuos urbanos inclúe tamén a recollida selectiva, papel, cartón, vidrio, envases e pilas, que antes tampouco estaba recollida. En cuanto ás frecuencias mínimas de recollida, están detalladas nos plegos técnicos, como todos sabedes. En resumo, o que se podría dicir deste lote é que inclúe tamén a renovación importante do 100% da flota de contenedores existentes, así como a incorporación de novas unidades co fin de dispoñer dun servicio unificado e renovado. A estes medios sumarase en 150 contenedores para a fracción orgánica que serán aportados por este Concello mediante unha subvención da Xunta de Galicia para axudas a entidades locais. Todos os contenedores de nova adquisición instalados, así como os seus elementos accesorios, revertirán ao Concello o termo do prazo de duración do servicio. Faránse bases e abrazadeiras para asegurar os contenedores e evitar posibles accidentes.
No tocante ao punto limpio municipal, o adxudicatario farase cargo da súa xestión, ademais deberá potenciar a recollida selectiva, contribuir á desaparición de vertedeiros incontrolados e facilitar á ciudadanía a evacuación de residuos que polo seu volumen e características son de difícil e molesta eliminación. O adxudicatario ou adxudicatarios, porque volvo a repetir que son dos lotes, farase cargo do mantemento das instalacións, debendo manter perfectamente operativa a dita instalación e dispoñer de medios humanos necesarios para o bo funcionamento e xestión das instalacións. Ademais, deste punto limpo, estableceráse un punto limpio móvil un día á semana en todas as parroquias. É dicir, un día á semana será rotativo. Unha semana en unha parroquia, outra semana en outra parroquia. Con tal, e todo isto por contrato. PSCT? Sí, hola. Bueno, eu xa comentei nas comisións coa mellor das vontades, porque eu creo que aí compartimos todos os partidos, todos os grupos que estamos aquí, que é o noso interese porque este contrato do lixo saia o mellor posible, entre outras cousas porque todos convivimos con o noso lixo nas casas e nas nosas aldeas, cidades, vilas, etc. E, por tanto, é algo que nos atañe en definitiva a todos, desde os pequeniños aos maiores, non? Entón, hai moitas cousas que ten positivas este contrato, por empezar en positivo, pero creo que ten grandes eivas. Agora vexo que non hai modificación do contrato, escoitando a alcaldesa, pois tampouco vexo que faga mención a aquelas eivas que eu comentaba nas comisións, e é que eu creo que parte de que non fai unha boa diferenciación entre casco urbano e casco rural. Esa é unha das eivas que ten. E logo di así a propia redacción: se establece la procedente zonificación inicial abierta a modificación según el proyecto de presentación del servicio de cada licitador, siempre y cuando se justifique técnica y económicamente. E é que eu creo que eso ten que ser o concello que lle diga ao licitador: non, mira, estas son as miñas zonas urbanas que teñen estas necesidades e estas son as miñas zonas rurais ou núcleos rurais. Porque se miramos a redacción, pon casco urbano, admitiéndose como tal los núcleos de Hostilos, Cacheiras, Calo y las urbanizaciones de San Sadurniño y Parque Montouto. Volvo a poñer o mesmo exemplo que poñía antes. Onde queda Pontevea, cal é o núcleo urbano de Calo, é Casalonga, é Reborido, os Verxeles non é zona urbana. É dicir, eu creo que isto nun contrato de lixo que queremos que saia ben, porque podemos ter moita sorte e negociar despois coa empresa, pero está claro que a empresa vai a coller o prego durante os anos que este en licitación, vai coller o prego de condicións, e non entendo cal é tampouco o motivo polo que o prego de condicións non vai ben atado. E logo, eu creo que cando fai referencia a frecuencias de tratamientos considerados mínimos, estáse referindo ao casco urbano, porque a ninguén se nos entraría na cabeza que van facer, bueno, de feito, comentabas, Lucía, barrido mecánico unha vez a semana, pero aquí pon barrido mecánico de aceras 2 días a la semana. Ti comentaches un día a semana, que igual me confundín eu, non importa. Incluso que fora barrido mecánico de aceras 2 días a la semana, todas as sendas, todas as zonas peonís do concello, é inviable con esa proposta de traballadores que está aquí. Entón, eu creo que cando eles falan de frecuencias e tratamientos considerados mínimos, refírense a zonas urbanas, que hasta aí a min encaixame, pero claro, entón volvemos ao problema primeiro. Cales son as zonas urbanas ben definidas? Entón, eu creo que esa IVA non debera ir nunca nun prego de licitacións. Venega. Bueno, nos un pouco, como tamén comentamos na comisión, sí que é certo que nos extraña que xa que se nombran algúns núcleos, pois non aproveitemos, como di a compañeira, e se nombren outros, porque, por exemplo, Campos de Mirabeis entendemos que está á altura dos outros núcleos e non aparece figurativamente aí. Sí que deixa un pouco aberta a interpretación da empresa, veremos, nos exigiremos que se cumpla. Veremos se cumplen ou non e veremos como conseguides vos que o cumplan ou non. En canto a eso, tamén indicar que non é o noso modelo de xestión do lixo. Sí que é certo que levamos con un modelo bloqueado tempo e bastante anticuado, pero non aparece a palabra compostaxe en ningún lado salvo para aparecer o precio dos composteiros, a 90 euros cada un, pero cero. Nos entendemos que nun concello no que a mitad da población é rural, pois fomentar a compostaxe tampouco viña mal.
sobre todo porque eso carga a tonelaxe dos camións, pero non o incluídes porque entendo que non apostades por este tipo de cousas. E, bueno, pouco máis que decir, é o vosso plan, estaremos vigilantes, a ver que empresa o colle e exixiremos que se cumpla. PSOE, por favor. Boas tardes. A mí me pareceu, a mellor é unha tontería e non me decatei, pero que falta a recollida de aceite usado, que algo está. Eu non me decatei, pero, perdón. Outro tipo de cousas máis importantes que esta. Concordo cos outros dos grupos, tanto CXT como BNG, na diferenciación das zonas de recollida. E estive mirando o anterior contrato no que figuran uns planos moi ilustrativos que entendo que poderían ser, pois, empregados ou mellorados ou actualizados de cara a que a empresa adxudicataria teña claro cales son as zonas e cales son as características de recollida de cada zona. Así mesmo, tamén nos gustaría ver, xa que se está falando de renovación de contenedores, un plano da dotación de contenedores nas distintas zonas, porque unha petición que nos está chegando constantemente por parte da veciñanza é que todos queren reciclar. Todos queremos reciclar e non todos temos todos os contenedores na nosa zona. Entonces, gustaríame saber tamén cales van a ser esas dotacións vistas en plano no territorio. Outra cousa, a limpeza das marquesinas. Nos fixemos ao anterior goberno e creo que tamén cando empezastes vos unha petición de limpeza das marquesinas. Nos parece importantísimo e, por favor, a empresa adxudicataria que sea unha das primeiras cousas que faga, porque deben levar non sei cantos anos, pero moitos sin tocar. E é bastante desagradable para os usuarios. E isto é unha pregunta, cal vai ser o plazo para cambiar os contenedores? Vanse cambiar todos a vez, paulatinamente? Iso non o entendín ou non o vexo? Non lo vi, pois seguramente. E o último, nos parece, por todo o que estivemos vendo, que se fai un resumen, un estudio e demais, que me parece moi completo o estudio, pero que se lle dá moita importancia a os beneficios para a empresa, que, por suposto, a empresa adxudicataria ten que ter uns beneficios porque vai ter uns gastos importantes. Pero vemos que non se lle dá tanta importancia aos salarios e as peticións dos traballadores. Sabemos que hai un conflicto, os traballadores teñen unhas reclamacións e gustaríanos suxerir que se valoraran as peticións e suxerencias dos traballadores, que houbera un acercamiento entre ambas partes e que, visto que a cantidade de traballo se vai incrementar considerablemente, pois que tuvera repercusión no salario deles. Nada máis. Perfecto. Bueno, pois, Maite, lóxicamente, un acercamento con a contrata actual. Eu xa o intentei en 2 ocasións, creo que finalmente descoñezo se sentaron ou non, pero eu pedín que se sentaran. E, lóxicamente, coa nova contrata, que non sabemos quen é, lóxicamente, evidentemente ese punto o vamos a tratar seriamente. Se incrementa o traballo, sí, pero tamén, se vedes as tablas, se facedes os cálculos, que están concretamente, vamos a ver, na memoria técnica 6.2.1.6, ali pasamos de 13 traballadores que tenemos actualmente a 26. Entón, bueno, dóbrase, lóxicamente, porque tamén o traballo é o dobre. Estamos falando de 2 brigadas a maiores de apoio, lóxicamente, no que o vayan a facer a xente que está ahora mismo, que xa bastante ten, lóxicamente. Despois me dicías, cambio de contenedores, teñen un máximo de 6 meses para cambiarlos. Entendo que será progresivamente, que o máis lóxico, as empresas que liciten, que se presenten na licitación, farán unha proposta, pero sempre con estes condicionantes que están postos en pliegos. Despois me dicías, los contenedores propuestos, aparte, xa aproveito para dicirlo, son de maior capacidade que os existentes, o que permitirá realizar un servicio bastante máis eficiente, garantizando, en cualquier caso, por contrato,
que non se superará o 75% de cheado dos mesmos, o cal é bastante importante. Se incrementa el volumen de contenerización en un 69%, va a haber bastantes máis puntos. No obstante, solicitaremos o plano. Isto ven todo, pero claro, temos que esperar a que veña a licitadora, lóxicamente, a que se abran os sobres e demais, non podemos empezar xusto ao revés. Eso por un lado. Despois me comentaba, non sei se deixei alguna cuestión sin contestarte a ti, creo que non. O aceite estaba recollido. As marquesinas tamén vanse limpiar, están dentro desta... Sí, además o citamos expresamente porque tamén nos preocupa bastante o tema das marquesinas que están fatal, indudablemente. Eso é así. Eloi decías o do compostaxe. A ver, nos ao que tiramos... bueno, Maite, e tamén dicías as empresas que se miran... Vamos a ver, es que o que non queremos es que nos quede deserto a licitación. Si presentamos unha propuesta en que non se gaña un peso, lóxicamente a xente non se vai a presentar. É que eso é de caixón. Eu tampouco me presentaría, de ser o caso. Eso é así, é innegable e, de feito, por un lado decimos eso e por outro lado decimos que queremos que se aumente o salario aos traballadores, que eu tamén o entendo, pero se non ganan diñeiro, a ver como. Bueno, eso por un lado. Despois, Eloi, ti me decías o do compostaxe. Nos vamos a cumplir coa legislación que é bastante estricta, como se has tido a oportunidade de ler todos os pliegos, ou, bueno, por partes, sabes que incluímos o quinto contenedor, sabes que vamos a ter contenedores, porque efectivamente o que dicía Maite ten toda a razón, non están dotadas todas as zonas con contenedores para un adecuado reciclaxe. Nese sentido, vamos a cumplir e vamos a velar polo medio ambiente, dentro de unos estándares, lóxicamente. María, ti comentabas, bueno, efectivamente, estou totalmente de acordo en que é un contrato importantísimo, do que dependemos un montón de xente, o que non entendo é como se deixou en precario, tantos anos, como se foi a unha prórroga, a dous prórrogas, perdón, porque as gotastes. Bueno, un contrato que, lóxicamente, é dos máis importantes dun concello. Por lo tanto, non entendo que o deixarades licitar un contrato que non chega para este territorio, indudablemente. Bueno, creo que falabas tamén do persoal, xa contestei, que pasamos de 13 a 26 persoas, eso tedes nos pliegos, na memoria dos pliegos técnicos, no punto 6.2.1.6. Son unos pliegos moi completos, inclúen cousas que antes non estaban especificadas, como, por exemplo, o barrido mecánico. Eu, de feito, nunca vi ninguna barredora por aquí, pero, bueno. Antes estaba sin definir e agora está definido. 2 días semanais. Ou baleado mecánico, antes sin definir e agora unha vez por semana. Lóxicamente, se doblamos o persoal, vaise poder cumplir. E asegúroche que os máis interesados en que se cumpra ese contrato e que temos condiciones leoninas nos pliegos para se hai incumplimientos, que haya penalidades, incluso rescisión, porque como se fan os contratos, lóxicamente, somos os máis interesados en que isto funcione. Limpieza do cementerio municipal, que non incluía, os mercadillos, que tampouco, a signalística, que tampouco, as marquesinas, das que falábamos, beirarrúas. Haberá, ademais, 2 brigadas polivalentes, bueno, isto Maite, especializadas entre outras cousas, nas marquesinas, sumidoiros, e se fai falta, desbroces. Porque, bueno, tamén va unha cousa un pouco, non exactamente a competencia, pero sí poden ser como consecuencia de basura e demais. O punto limpio estará axustado á legislación, como non pode ser de outro xeito. Bueno, ti falabas das zonas. As zonas están perfectamente delimitadas. Es máis, están delimitadas no punto 12.1.1 dos pliegos técnicos, porque tamén moi importante. De feito, teño aquí 2 mapas.
Antes ni siquiera incluíais que outro día nas comisións me falabas de Pontevea, por poner un exemplo. Bueno, pois Pontevea, como todas as zonas rurais, porque non está catalogada como casco urbano, nós podemos entender unha cousa. Unha cousa é o que nos entendemos e outra cousa é o que son. Non é un casco urbano, non cumple con esa definición. Ainda que queremos moito a Pontevea como a todos, evidentemente. Pois, bueno, che diré que esa zona rural, anteriormente, o barrido manual era cada 3 días e non se fixaba barrido mecánico, cos pliegos anteriores. Pero que cos nuevos pliegos, as zonas rurais, es decir, todas, menos Calo, íntegramente, Cacheiras, íntegramente, os Tilos, incluindo as súas urbanizacións, cos novos pliegos as zonas rurais, como iba diciendo, está fixado por contrato cada 2 días el barrido manual e outros 2 días el barrido mecánico. Por lo tanto, a mellora non é que sexa sustancial, é que é abismal. Califícalo como queiras. O caso é que va a estar impoluto, que é do que se trata, do que vai este contrato. Celebro que, bueno, pues eso, que entendades que é un contrato importante para todos os veciños, máis alá de cuestiones políticas. Bueno, é o que che digo, si non entendo como tendo tan claro que quería desfacer, como deixasteis aquí, bueno, esa e outras 17 licitaciones pendentes, e además non por un ano ni por unos meses. Algunas estaban incluso de 8 anos en precario. Pero non vamos a falar de eso. O que estamos falando é deste, concretamente. E estou, lóxicamente, contigo de acuerdísimo en que é importantísimo. Por eso non entendo como non... es que foi dos primeiros contratos cos que nos pusimos, co lixo. Porque non podía estar así. Ti mira a tu alrededor como están os contenedores. Lóxicamente non podemos pedir que os contenedores se cambien, que sería o idóneo en unha semana todos, porque eso sí que sería casi imposible que se cumplira. Pero en 6 meses, que é un prazo razonable, tendo en conta toda a dimensión que temos en Teo, pois bueno, e toda tamén a obra que se vai facer, porque se vai facer cementado, se van a poñer abrazadeiras, nas zonas máis vistosas vanse poñer embelecedores, claro, e todo eso tamén, pois bueno, intentando cuidar o territorio e, sobre todo, evitando posibles accidentes que, cando ven unha ráfaga de vento, todos sabemos o que pasa cos contenedores, porque eu, persoalmente, estou harta, concretamente en Rarís, de cruzarme con eles polo medio. PSCT? Bueno, penso que o tema do lixo foi recurrente na anterior legislatura, se nos tiñamos un modelo que era de municipalización e non foi adiante, entre outras cousas, porque votastes en contra vos, e por eso nos non tiñamos unha maioría absoluta ou gallá, porque entón este problema estaría resolto. Pero, bueno, non foi así, entón tocavos a vos. E, repito, hai moitas cousas que valoro como positiva e nunca vou a estar aquí defendendo o anterior contrato do lixo, creo que tiña moitas eivas, e, de feito, creo que isto do que vai é de aprender das eivas que tiña o anterior contrato e poder remendalas en este, porque nos veñen uns cuantos anos con esta licitación. O anterior contrato tiña un criterio que, baixo o meu punto de vista, era errado, pero, bueno, que era non? Collía o Pexón e, efectivamente, o Pexón non considera zona urbana a Pontevea. Eu, a día de hoxe, non collería ese criterio. Se eu tivera que facer estes pregos de licitación, collería por frecuencia de uso. Creo que todos podemos tratar de definir aquí, sin moita dificultad, os núcleos urbanos ou de maior intensidade de poboación do Concello de Teo e os outros que son zonas rurais. Pero ti dis que quedan todos equiparados e entón que cada lugar, que cada aldea de Teo vai ter barrido manual 2 días a semana, barrido mecánico de aceras 2 días a semana, baldeo e fregado de aceras 1 día a semana, brigada semanal de lunes a viernes en horario de tarde, brigada de fines de semana e festivos en horario de mañana. É dicir, que quedan equiparados, ¿no? Según isto, polo que acabo de entender, o casco urbano coas zonas rurais. Entón, para que fai a diferenciación? O porque o propio contrato, en ese apartado 12.1.1, que é a parte que teño fotocopiada eu, que ti mencionas, fai unha diferenciación casco urbano e rural, pero logo di, bueno, pois que entonces frecuencias e tratamientos considerados mínimos. Eu aquí vexo unha ambivalencia. Se a vexo eu,
Tamén a poden ver as empresas que poden ser galegas ou poden ser de Cuenca que veñan a facer esta licitación. E ti podes ter moi boa man ou non. Eu prefiro non deixalo a boa man. Eu prefiro que temos a oportunidade agora de pechar uns pregos de condicións, facelo ben. E tampouco entendo onde está o atasco. Fago coa mellor das vontades, recoñecendo que está genial este contrato en moitos aspectos, que o outro non era para nada a panacea, pero que podemos aprender dos erros, que podemos incluso reunirnos con a actual empresa que está en precario e por si queren facer algunha aportación que eu creo que poderían telo, é dicir, así é como se avanza. Enrocarnos no contrario, bueno, pois perfecto, vais a ir, quer dizer, está clarísimo que isto agora vais a votar e vais a ir, mas eu quero facer constar que aquí hai unha ambivalencia en esta redacción e é unha ambivalencia importante porque é a definición dun concello de 80 km cuadrados do que é casco urbano ou casco rural, ou zona rural. Benegá, por favor. Bueno, eu con respecto ao que decías antes, que sí que se añade o contenedor de residuos orgánicos, e iso está moi ben, pero volvo a incidir no mismo. Nos pagamos por tonelaxe. Se conseguimos que a zona rural, que por suerte o Concello ten máis da mitad de zona rural, se eliminarían moitísimos kilos e nos saldría máis barato. Non é a vosa opción, pero eu prefiro recordalo. PSOE? Nada, simplemente que non o dixen antes, pero sí que me parece que os pliegos amplían moitísimo o contrato anterior e a mellora é sustentable. Volvo a reincidir no mismo. Ao millor foi a lectura que nos fixemos, vale? Da proposta, nos entendemos, por suposto, que as empresas, claro, que teñan que ter beneficios, senón nadie se presentaría. Pero que ao millor sí que habría que ter en conta a hora de calcular o orzamento, pois a mellor subilo, incluso, se fora preciso, tendo en conta as posibles subidas de IPC e incrementos salariales que os traballadores van a reclamar, por suposto, porque teñen todo o dereito de facelo. Aí está, non quero quitar méritos ás empresas, pero os traballadores, obviamente, son defendibles. Pois sí, Maite, concordo totalmente contigo que ten todo o dereito e nos procuraremos, porque teremos outra ventaxa, enténdase, para outra forza, quizás, para tendo en conta que non va a ser unha contrata municipal, que non va a ser unha concesión municipal, pero, bueno, vamos a exixir que a xente, pois, bueno, teña os seus, lóxicamente, axustado a toda a legalidade, como non podería ser de outro xeito. Eloi, mira, temos no contrato, nos pliegos, e aparte na subvención, temos outra parte que é para formación. E iso sí que habíamos pensado facer cursos de compostaxe para a xente. Eso mismo que ti estás dicindo. O que pasa é que logo eso tamén, para recollerlo nun pliego, ti sabes que tes que apelar un pouco ás cidadáns e o seu interese en facelo ou non facelo, e, bueno, traballaremos en eso, indudablemente. María, mira, faltanche datos, porque nós non votamos en contra ao estudo da municipalización do lixo. Estudo, repito, non si a municipalización, sino ao estudo. Fai memoria e, se non, bueno, pois o podes ver no repositorio, indudablemente. Ese dato, mal, error. Porque, bueno, nós sempre partimos que hai que escoitar. Descoñecíamos ben os números, hoxe en día te diría que sería unha locura municipalizar eso. Xa o expliquei varias veces, porque non é o mismo. Si tes 10 persoas de baixa, tes que sustituirlas ti. Si se rompe un camión, non vai 12.000 euros, un camión precisamente de lixo, e, sinceramente, sería unha locura. Igualmente, en ese momento, votamos que sí ao estudo. O estudo foi realmente, xa cho dixen nas comisións, o anterior equipo de goberno trouxo aquí 2 ou 3 folios, nos presentou aí con unas láminas o que a él, bueno, a que vos, perdón, porque ti estabas en ese executivo, o que os parecía, e, lóxicamente, non estaba fundamentado en nada.
Non había datos de nada. O sea, nada. Unha das 3 follas era a portada. Por lo tanto, ni siquiera pudimos estudiar porque non se truxo un estudio serio. Eu entendo que para facer un estudio serio, pois, bueno, tes que chamar a empresas especializadas como fixemos nós, porque isto é un mundo. E, lóxicamente, é un contrato de moitísima envergadura e é un contrato que ten que sair e que ten que sair ben, indudablemente. Ti me dis que chame, a ver se entendí ben, se pode chamar a empresa que está agora licitando. Vamos a ver. Eso sería tráfico de influencias, xa para empezar. Como vou a chamar a unha empresa sin saber, para empezar, ten que salir a licitación, teñen que presentarse empresas. Non debo de falar con ninguna empresa. Es que eso é o manual, o ABC, vamos, de calquer persoa que traballe nunha administración seria. Como vou a chamar eu a unha contrata que está traballando para que me diste como facer os pliegos? Vamos a ver, eu entendo que non pensaste ben o que dicías, ou a lo mellor quero pensar que entendío mal, pero, por el amor de Dios, eso se chama tráfico de influencias y está tipificado en el Código Penal. Chamar a unha empresa, oye, dime como queres que faga, que vou a poñer aquí os plegos ad hoc para ti. No, eso, bueno, indudablemente, no. Por lo tanto, insisto, creo que é un contrato moi completo, que ha costado moitísimo traballo, que recolle, seguro que algún fleco queda. Eso vai a ser indudable, pero que a maior parte e que a mellora vai a ser, vamos, sustancialísima, eso o tempo vai dicir, e o ide saber, indudablemente. Se a empresa non cumple, vai a ser a primeira en sancionar, que para eso están esas cláusulas, ou incluso rescindir. Non pasa nada, cando a xente non cumple, non hai que deixarlo. Hai que controlar, como facemos coas obras, como facemos con o resto de contratos que temos. Hai que facer un seguimento, por iso ten un responsable o contrato. Nada máis. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 8 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto. Así que encuentro a orde do día, claro. Aquí, perdón. Punto número 5. Mocións de urxencias. Alguna moción? Nada. Vale. Pasamos ao seguinte punto. Rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí. Bueno, vin esta semana que se publicaron os campamentos de verán, pero bueno, é certo que varias persoas, mesmo tiña algún correo electrónico, vos iban a volver a facerse os campamentos que chamábamos como, bueno, chamábamos realmente rurais, que son equiparables os campamentos urbanos para a mocidade. É certo que eu veño notando, sen tampouco tirar flores, porque o anterior executivo tampouco nunca conseguiu unha programación estable, pero sí que tiña unha programación intermitente, vamos a chamalo así, porque non eran programas consolidados que se levaran facendo 5 ou 6 anos, sino que foron máis ben un intento dos últimos 3 anos aproximadamente, pero sí que tiña unha certa programación de calado para a mocidade. Non me refiro tanto ao Concilia do Diverteo, sino pois, para unhas idades máis comprendidas entre os 12 e os 18 anos. Hai tempo, vamos, que noto que non hai ningún tipo de actividades no Concello para eles. Agora saen os campamentos, que é un formato, bueno, sí, de irse 15 días, pero os rapaces, a verdad, que teñen 2 meses e medio de vacacións, e eu penso que se podería apostar por outro, non sei, por outro modelo de ocio, de tempo libre, non tanto pensado na conciliación, porque estes rapaces xa mesmo, bueno, poden desplazarse hasta lugares relativamente lonxenos, poden coller a bicicleta, poden coller o bus, non estamos falando dunha concilia en sí de tantas horas, pero sí dunha alternativa de ocio, porque logo, bueno, tamén hai moita queixa, non? Hai moita, bueno, con respecto aos adolescentes e a mocidade, entón, eu creo que nós, como institucións, temos que darlles unha alternativa. Entón, non sei se tedes pensado este ano descansar e o mellor relanzar o próximo ano.
Te contesta o concelleiro de Deportes. Boas tardes a todos. Bueno, en principio, ainda fai 15 días fixemos a Festa da Xuventude. Non sei se estás enterada. Bueno, foi a Xunta, pero bueno, nos gestionámosla para poder traerla aquí, que en outros anos non se trouxo. E despois, con respecto aos campamentos, ou se nos solicitou, e con respecto aos campamentos rurais dos que falas que se fixeron aquí, bueno, cando eu cheguei o ano pasado, pois, funos a visitar todos, é dicir, a concurrencia de rapaces foi mínima, eran campamentos dunha semana, onde a maioría das veces foron os mesmos rapaces, e a asistencia neses 5 días, pois, de 10 rapaces que iban, ou 12, a maioría das veces iban 5 ou 6. Entonces, bueno, eu non o creí inconveniente seguir con ese tipo de campamentos, porque as estadísticas é máis para o que vin eu con respecto a ese tipo de campamentos. Bueno, sobre todo teñen que funcionar, porque, a ver, indudablemente nós temos que intentar chegar ao máximo posible, pero aquí estamos en un contexto global, somos 19.200 habitantes, non podemos facer un campamento ad hoc como antes para cantas persoas iban? O último que dixeches? A ver, normalmente eran de 10 ou 12 persoas e non asistiron durante todos os días a calquera desos campamentos, máis de 3 días todos os nenos. Houve bastantes faltas, agora mesmo non te podo decir de memoria porque teño abaixo o que yo pedín a todas as empresas, bueno, eso foi o que considerei, que creo que ao final é para, como di Lucía, para que sea para moita xente. Bueno, sí, bueno, non había unha asistencia, eu creo que, desde o meu punto de vista, para poder seguir con eles, porque ao final había uns costes importantes. María. A ver, eso está perfecto, que eu non digo que o formato fora aquel, pero entón que alternativa tedes para a mocidade? Porque o diverteo de aí, non sei se foi en Entroido ou así, unhas vacacións do medio do inverno, tampouco tiña moitas máis persoas. Eu creo... Non vou entrar en cuotas, é unha política que me interesa cero. Eu creo que as institucións teñen que ofrecer con contidos de calidade, con contidos relevantes, que sean para eles. Se nós nos equivocamos, pero perfecto, pero cal é a vosa alternativa? Pois xa estamos dicindo, e xa vestí completamente. Nada que lle guste a determinada xente que coñeces. No, perdón, é que entón non me enterei. Unha festa da xuventude é a alternativa de ocio de todo o verán. Un día, unha festa que organiza a Xunta en 80 concellos de Galicia. Esa é a alternativa de ocio. Pregunto, porque igual non me enterei hai máis. No, entre outras, os cursos, estou falando, se non te importa. Estou no uso da palabra. Evidentemente. Aquí tú non ordenas o pleno. Xa sei que moito te gustaría, pero bueno, as cousas son así, María. Eso que estás falando da Xunta de Galicia non te encheraste porque non quiseches, porque podes na páxina web, está completamente a dispor de todo o mundo. Aparte deso, temos actividades de todo tipo, temos programas específicos de Concilia. A lo mellor ti queres máis campamentos, pero se non funcionan, o que non vamos a facer é perpetuar unha cuestión que non funciona. E unha cuestión feita ad hoc, donde se iba a buscar aos críos que non se veu en ningún sitio en taxi. Pero en ningún sitio vine eu iso. De todos os 313 concellos que hai aquí. Os recursos, lóxicamente, son limitados. Non son ilimitados, moito nos gustaría, pero non. Entonces, cada cousa que facemos, estamos facendo carreras pedestres para nenos e fixemos en os tilos, levamos facendo todo o ano, actividades de todo tipo, simplemente te metes na páxina e o podes ver todo, absolutamente todo. Ben, estou falando da mocidade, non estou falando dos nenos, que poderíamos falar. Non estou falando deles, estou falando da mocidade. Non hai ningunha actividade, quitando a festa da mocidade que houbo ese venres pasado, da que me enterei perfectamente, específicas para a mocidade no Concello. Non as hai. Da igual que digas que vaya a páxina, que non as hai. Bueno, pois intentaremos mellorar, e ti, como facías esa observancia de que facías eso unha vez ao ano, de ir a buscar os nenos en taxi para que pudieran ir a esos campamentos tan maravillosos que ni siquiera estuvieron completos un só día, e lo que es medible non é opinable,
estudiaremos o asunto, pero, dende logo, o que non se nos pode dicir é que non estamos facendo actividades, pero vamos a ver, se tenemos un programa que nos chaman incluso hasta das radios, tanta para a mocidade. Outra cosa é o que entende a mocidade hoxe en día, pero non queremos promocionar, por exemplo, os medios electrónicos. Queremos promocionar outro tipo de cosas, lecturas, teatro, outro tipo de cuestións. E habrá que ir probando hasta que algo veamos que encaixe. Vale, pero quitastes o teatro para a mocidade. Tamén porque había 5 personas anotadas. Ben, pero O que quitástelo. funcionaba non lo hemos quitado. O que hemos quitado é o que non funcionaba. Non sei que parte non o queres entender, pero bueno, xo repito as veces que faga falta, non hai ningún problema. O que non funciona non podemos gastar inxentemente os cartos dos vecinos en tonterías, por dicir, fixemos isto. Es que isto non funciona así. Aquí estamos xestionando. E o que funcione, por suposto que vamos a apoiarlo. O que non vamos a facer é pagar por decir en unha revista, fixemos isto. Non, mira, é que hai que conectar co mundo real. Bueno, entón, que funciona é non ter unha alternativa de ocio para a mocidade. Eso é o real. Nós podemos discutir, e se vos traedes aquí unha proposta, además, a mí é un tema no que me considero que estou bastante posta, porque traballo con adolescentes e son nai de adolescentes, podemos discutir. Aí non teño ningún problema, pero haberá que ter unha alternativa, porque claro, a mocidade hoxe en día que lle gustan os medios electrónicos, cando a alternativa é cero, é un pouco hipócrita dende os adultos facer ese discurso. Entón, as institucións teñen que promocionar o que nos queiramos promocionar. Entendo que hábitos de vida saudable, ocio alternativo, saídas, coñecer o concello, o que sexa, pero haberá que ofrecelas. Temos andainas que veñan, pero non podo obrigar a xente a vir. Non se pode. Que parte non entendes de que non se pode obrigar a xente a facer o que non quere facer? É imposible. Bueno, é así. Creo que eles non perciben que o público destinatario son eles. As andainas son para todo tipo de públicos e penso que a mocidade require un programa específico, igual que hai para a terceira idade un programa específico, e tamén hai persoas da terceira idade que van ás andainas, que son para público aberto, e igual que hai o programa de apego para crianzas de 0 a 6 e tamén van ás outras rutas porque son para todos os públicos. O único que estou dicindo, e eu creo que é bastante razonable, non sei por que nos enquistamos permanentemente con esas propostas, é que eu creo que a mocidade de Teo merece tamén unha proposta de actividades ad hoc para a súa idade concreta. Sí, por suposto, indudablemente. E te estou falando de un abanico donde poden elexir. Agora mesmo acabamos de facer unha ruta co colectivo A Rula, que é un colectivo fantástico e que é para todos os públicos do románico en Teo. Se non se anotan, que queres que faga? Publicitado está. E como iso te podemos falar de 500 cosas. Que ti o que queres é unha cousa determinada. Di que cousa e a estudiaremos. O que non vamos a facer por poñer en ningún papel que iso é a hipocresía ao cuadrado, nunca vamos a facer unha actividade por decir fixemos isto. Non. O funciona ou non funciona. Indudablemente, para nós, todos os colectivos merecen atención. Pero se están facendo probas deportivas, se están facendo un montón de cousas, que no San Martiño tivemos un montón de cousas adicadas tanto aos pequenos como aos maiores. Digo San Martiño por dicir, temos 500 carreras, 500 cousas. Rutas de culturales, non sei. Bueno, pois entón a proposta deixo a pechada, o que me gustaría que houbera unha programación específica para a mocidade, a maiores de que se poidan anotar a outras que son para todos os públicos, e que promocionaran hábitos de vida saudable, incluso alternativas de ocio nocturno, que non dependan de ir a cidade, como pode ser a Santiago de Compostela. Actividades de ocio nocturno? Sí, actividades de ocio nocturno, porque os adolescentes costalle máis enganchar pola mañán. Pero vamos a ver, como vou a promocionar eu eso se a maioría de edad está en 18 anos? Claro, é que a mocidade implica máis que 18 anos. Claro, pero eu non vou a promocionar ocio nocturno. Ocio nocturno alternativo, me refiero a non hacer un botellón, Lucía, obvio, estou falando con... E que crees que van a hacer ti que eres tan coñecedora desa franxa de idade? Dime, que van a facer? Mira, Lucía, onde eu traballo, que é un concello gobernado polo PP,
de cando en cando teñen actividades de ocio nocturno alternativo onde van un montón de persoas. Se isto mesmo que eu te estou plantexando, se o plantexara unha persoa do teu partido, creo que a túa disposición para comprender o que eu estou dicindo, que ollo, estou sendo bastante, ou intentando ser bastante empática e bastante didáctica, é bastante fácil de comprender. Que vos non o fixeses hasta agora, é evidente que podedes dicir que o vades facer, eu creo que máis que razonable, porque hai moitos adolescentes en Teo. Temos un instituto de 700 rapaces, máis, repito, a mocidade non remata aos 18 coa maioría de idade, hai outras actividades que se poden plantexar incluso ata 25 anos, neste concello que te digo, onde goberna tamén o PP. Entón, eu creo que non é nada descabellado, por moito que ti agora intentes falarme desta forma, como se eu estivera aquí propoñendo algo de astronautas. Entón, se o queredes coller, perfecto, se non, pois iremos a outros concellos cos nosos adolescentes. Tampouco quería montar ningún debate desto, simplemente comentar algo, porque é verdade que a mí me chegaron eses correos electrónicos preguntándome. Eu entendo que a vos tamén vos chegaron. A mí concretamente no, pero non entendo por que te chegan a ti. Correos preguntando por la programación do Concello. Para que eu, digamos, presionara como oposición para que tivéramos unhas... E cantos correos te chegaron que non foran de amigos? Dous. Sí. Os amigos xa me falan, non me mandan correos, Lucía. María, bueno, mira, a saber. a medida de edade que foi esos campamentos rurais, sábelo, de que nenos, de que edades falábamos? Porque Eses eran menor de 12 a 16. Bueno, de 12, 13, porque foron os que foron, conozcos casi a todos. Eso foi que foron nada de 20 nin de 20 e pico, os campamentos esos. Porque, se che digo, fun a Rarís, fun a Oza, fun a todos os lados, e as edades, ademais que foron sempre os mesmos nenos aos mesmos campamentos, e as edades eran de 12, 13 anos, 14 como moito. Entón, non estamos falando de outro tipo de actividades. E máis, calquera actividade que queremos propoñer, eu non vexo esa iniciativa de que queiran participar tanto. Si son carreiras e temas de deportes, eu creo que sí participan. Pero estes eventos dos que ti falas, especialmente estes campamentos, a verdade é que é nula casi que participación. Bueno, e tamén clarexar unha cousa, equivocaste de medio a medio, e demostras que non me coñeces absolutamente de nada, o cal ratifico eu aquí. A mí me dá igual o que faga un compañeiro. Un compañeiro que está noutro concello tendrá outra poboación, tendrá outras inquedanzas ou outras necesidades. Non é comparable un concello con outro. Non se debe de comparar, as comparaciones son odiosas. E como digas ti, se me dixeras unha cousa, mira, Lucía, creo que aí non está desfocalizando ben e a lo mellor esta proposta, pero nós, xa che digo, estamos apostando polo deporte, estamos apostando pola cultura que temos aquí. Estamos incluso pedindo esta iniciativa da Xunta, pedimos para aquí, porque se trata de pedir, a mí non me chaman, oye, da Xunta, precisas algo? Non, non, hai que ir ali, que é o que ten que facer un alcalde, igual que voi a Santiago, igual que voi a Diputación, e pedir, lóxicamente, trátase de iso. Logo, che darán ou non, pero se non pides, non podes dicir, é que a mí non me daba, non, é que ti non pedías, perdoa. E pedir non quero decir facer unha entrevista, quero decir pedir, de verdad. Alguna cosa máis? Sí, quería comentar tamén que veño notando, e a verdade é que non ia comentar, pero tamén, bueno, pois isto saiu outro día nunha conversa na que eu escoitaba, a progresiva castelanización que vexo, bueno, os pregos, por exemplo, bueno, contrataste esa empresa, pero tamén podían, dentro desa empresa, por exemplo, podíades ter pedido que os achegaran en galego, como eu entendo que teñen que ser as comunicacións dentro do Concello, pero refírome de cara á veciñanza. Por exemplo, hai na última obra que se fixo, creo que ali en Sebe, digo de memoria, pois os cartaces que se puxeron donde zona peatonal pone en vez de peonil, o cartaz do Parque de Luou está escrito con palabras que non existen no dicionario da RAC, Pombeiro, por exemplo. Hai varios cartaces que ponen aparcamiento municipal. É dicir, eu creo que se realmente vamos a apostar pola lingua, hai que ter cuidado nesas cousas, porque dá unha sensación, dá igual unha que outra, e non dá igual, hai unha que está en desventaxa e que temos que, además por lei, pola lei da Xunta, tampouco digo eu, que temos que cuidar e que promocionar.
e que o intentamos facer, que seguramente non nos sae 100%, pero que eso é indiscutible, sinceramente. O da empresa, unos pliegos técnicos, home, vamos a ver, aquí hai bilingüismo e non puedo obligar por lei a unha empresa a que me entregue os pliegos en galego, porque además es que, sinceramente, cando saia a licitación do Concello, sairá escrupulosamente en galego. Estos pliegos son para manexo noso. E o que non podo facer, por iso te dicía eso, que é importante conectar coa realidade. Non lle podo dicir a unha empresa contrata un normalizador lingüístico, porque senón vanme dicir que os pliegos estaban... A ver, non son unos pliegos públicos. Por el amor de Dios, no perdamos el norte, no perdamos el oremus. Unha cosa é protexerlo, lóxicamente, poñerlo en valor, que creo que dende aquí o facemos con todos os nosos erros, pero ao menos o intentamos, e outra cousa é xa pasarse da raya e meterse na liberdade das persoas. Eso aquí non o vas a encontrar, xa cho digo clarísimamente. Se revisarán esos... que, bueno, que ademais, en ese parque, púxose o contratista que o saiu do voso, bueno, da vosa mesa de contratación ou que fora que celebrases, foi o que puxo eso. Eu non lle dictei ni unha cousa ni na outra. De verdade, é como se eu collo o libro que fixechedes vos, que está cheo de ratas, pero dito, además, por xente que controla, porque non son eu, precisamente. E me poño aquí a decir, pois non, home, a veces se fan publicacións con boa intención, e logo, pois, bueno, escapanse cousas, incluso gordas. Mira, perdona, é que hai unha cuestión básica sobre o tema da contratación, que os pliegos e todo eso, sobre todo, máxime cando son contratos destos de regulación armonizada, que son por unha cantidad importante, que teñen que ir en castelán, e porque ademais se poden presentar empresas de toda España, se poden presentar empresas da Unión Europea, etcétera, etcétera. Entonces, eso está, o sea, é unha cuestión que faise así en todas as administracións do Estado, en todas as autonomías, se fai así. Quero dicir, que non é unha cuestión de menoscabo da lingua galega, é unha cuestión de normativa. Vale? Bueno, eu creo que tamén é unha cuestión moi política e moi de prioridades. Eu entendo que nós non podemos obrigar a empresa, obviamente, a presentar isto en galego. Agora, isto eu non o tería entregado en galego. É política, igual que non me podo, acabas de citar a Xunta de Galicia. Igual que eu non podo dicirlle a empresa que me presente isto con Comic Sans non sei que tipo de letra, pero se a mí non me gusta a estética, eu isto podo darlle a tabular e presentalo ben para lelo ben. Eu isto non o tería entregado en castelán. A mí non me importa, eu entendo perfectamente o castelán, pero é que hai unha cuestión moi importante na progresiva. Das cousas que encontrei eu aquí. Bien. Non che vou a falar, non vou a cometer o erro de entrar aí e poñerme a túa altura, porque de verdade que metería debaixo da mesa. Ben, é certo que estes tres exemplos que eu teño na miña cabeza, porque paso por eses sitios moitas veces, están en castelán. Entón eu prego-vos que os cambiedes ao galego. Por supuesto, o miraremos e sin lugar a dúbida, pero que foi o contratista que saiu en 2000, canto era? 18 o parque, non? Que tiña que estar terminado en 2 anos. Algúnha intervención tivestes que facer, Lucía, porque non va el to de Concello de Teo, xa vai o escudo. Por tanto, eu estou completamente segura de que eso se deseñou despois. Sabes por qué? Porque el to non é oficial. Ben, pero se estivera feito ese cartaz de cando nós iría co to, o cartaz ten o Concello, por tanto, algunha intervención tivestes que facer nese cartaz. Non, simplemente a indicación que se deu que era un logo de convivencia, porque como os recursos son limitados, non vamos a facer como cando se fixo ese logo, que o fixeches ti, Alberto, non? Ese logo, vale. Cando fixeches ti ese logo, non vamos a barrer co escudo, indudablemente. Según se vayan deteriorando as cousas, cambiaremos, pero as cousas de nova creación vamos a facer o único uso do escudo, que é o único oficial, o único que se publicou no DOGA. Vale? Ese é o motivo. Non é que teñamos nada en contra do logo que fixo Alberto,
que votaron 9 persoas. Non temos nada en contra. Nada, non, nada máis. Saquei o do logo porque sí que intervistes vos, porque nós nunca teríamos puesto ese escudo. Non intervimos en donde que se iba a sinalizar. Estás equivocada. Pero, bueno, como tío coñeces perfectamente, yo podes preguntar ao constructor. Non volvín ver desde que marchei do Concello, a verdad. Bueno, pois o chamas, que tes o teléfono. Non é para nada o meu traballo, tedes que chamalos. Se eu fora alcaldesa, chamaríaos, sen ninguna dúbida, decirlle, bombeiro non existe no Real Academia Galega. Eu vou a dicir da túa parte. Bueno, Alberto, alguna cuestión? Venega? Bueno, eu o que sí quero primeiro comentar que no pleno anterior tuvemos o informe de intervención co asunto do control interno do exercicio 2023. E neste informe, no punto primeiro, eu sei que se tiña que ter falado daquelas, pero eu pedín un informe a Recursos Humanos, por se non o sabedes, que o teño diante, para comprobar certas cousas. No? En este informe, que o fai a interventora, eu non escribo nada, só leo, no primeiro punto, que é sobre o límite das horas extras realizadas por personal, en este caso de Aguas de Teo, comenta, durante o ano 22 realizaron un total de horas que superaba o límite de 80 anuais, cando os sucesivos informes da técnico de Recursos Humanos indicaban que non se superaba ese límite cada vez que se pagaban. Vale. Teño, na miña mão o meu informe, eu non teño os datos do 22, teño os do 23, polo tanto, isto pasou exactamente igual no 23, porque temos 1, 2, 3, 4, 5 operarios, cunhas horas extras 165, 198, 81 a 50, 207, 157. Ahora vamos a 2024, que é este ano. Só teño datos ata maio. E xa temos 3 personas con 63 horas e media, 57 e 57. Xa lle digo eu, non fai falta que Recursos Humanos lle diga nada a interventora po seguinte. Xa lle estou dicindo eu, hai un montón de xente que vai pasar das 80 horas en xullo. Preguntei cal era o plan, porque eu xa sabía isto, para reducir este exceso de horas extras. E o que se me contesta é que non hai. Entonces, como hai aquí unha incongruencia enorme, non? Porque se está dicindo que se lle pagan as horas extras... Non hai unha incongruencia enorme. O que hai son municipalizaciones mal executadas. Que xa había informes que dicían eso mismo. A que cantidad de xente dese tipo é de augas, do servicio de augas. Claro, sí. Aparte de que eles teñen outra tipología. Se pone como horas extras, pero non exactamente. Eles teñen outro punto que me explicaron hoxe. Yo explicaba, bueno, que era o que sempre lle decía o exalcalde, que eles teñen outra tipoloxía. Indudablemente, temos moitísimo traballo, o que non podemos deixar, por responsabilidade en primeiro lugar, porque o primeiro que chamaría sería vostede. Si de repente rebenta unha tubería, ou hai que ir a vixiar as plantas e dicimos que non. A lo mellor o que hai que hacer é plantexarse outro tipo de cuestións, que yo dixe hoxe precisamente á mesa, que eu non teño culpa de que as municipalizaciones se hicieron indebidamente, cos informes pertinentes en contra, pero se executaron igualmente. Eu estou tirando co que teño. Evidentemente hai servizos, que están sobredimensionados e postos que non lle encontro moita encaixe e outros, en cambio, outros servizos que están minorados. Pero claro, cando se fixo a municipalización o que había que pensar era eso. Si vamos a poder soportar o incremento que iba a necesitar atender este tipo de cuestións. Porque non é unha biblioteca que queda sin limpar, non é unha biblioteca. Son rúas, son vecinos que se inundan, que reventan, que teñen unha responsabilidade. Bueno, te estou dicindo así, pero non te estou dicindo a ti concretamente. Me estou explicando, porque parece que te estou... Acabasme de recordar ao profesor botando a bronca porque non fixen os deberes. Eu estou alucinando, pero vale. Se podo seguir, con respecto ao que decías, vai a pé o das horas, porque tamén comenta, os valores das horas extras se regulan das bases de execución do orzamento, pero o valor das horas de gardas non existe, non está regulado, pois igual o tendes que regular dunha vez, para que non pase isto e saber que horas son de gardas e que horas son extras, porque isto vai pasar hasta que morramos todos. E tamén que fagamos un plan para intentar contratar a alguén temporal con orzamentos ou subvencionados pola Diputación, que tamén os hai e demais.
hai que buscarse a Estamos en forma todos de os plans facelo. da Diputación. De feito, agora acabamos de beneficiarnos de 2 traballadores forestais. Vamos a incrementar, que nos ha quedado coxa, Claro, presumiblemente, a cuadrilla de obras. Estamos facendo o que podemos. Parques e xardines, xa che digo. A ver, eu eso o entendo, pero a min o que me resulta preocupante é cando se me contesta de que deberán valorarse as necesidades dos departamentos afectados, pero se están valorando desde 2022, como que se deberán valorar? Teñen que estar valoradas. Haberá que decir, necesitan tanto personal, tanta xente. Non se pode pagar, eso é outra historia, pero ten que haber un informe que diga necesitamos este personal para cubrir estas cousas. Digo eu. Sí, me parece moi ben, pero isto de facer informes a troche e moche para logo chegar á conclusión non podemos soportarlo. A estructura non se pode soportar hoxe en día. Acabamos de aprobar unos orzamentos e acabades de ver todo o diñeiro que iba no capítulo de persoal. Indudablemente que se vai precisar máis xente, sí, pero claro, por eso falo das municipalizaciones, que non foron, en algún caso foron acertadas e en outros non. E isto xa se decía nesos informes. Bueno, de todos modos, isto son os problemas derivados, que é o que temos que buscar solución. O problema xa sabemos cal foi, agora haberá que buscar a solución. Que quede claro, porque unha cosa é xerar o problema e outra cosa é tragártelo. Despois, a maiores desto tamén é que me chama un pouco a atención, porque eu pedín, volverei non a pedir, porque supoño que sería unha confusión, eu pedín en concreto saber as horas do personal de servicios subrogados polo Concello, e a min só me deron o personal de limpieza e o personal de aguas, pero tamén hai personal das escolas infantís e demais. O sea, das garderías, perdón. E esa xente non me aparece en ningún lado. Esas peticiones que facedes as paso directamente ao departamento correspondente e o técnico contesta. Pois volverei a facer Por lo tanto, te pido, especificando. porque estou segura que obedece a un erro, bueno, a lo mellor es que non hai horas, que tampouco sei, pero bueno. Pode ser. Pero bueno, en calquera caso, che pido que volvas a facer a petición e o enviamos. Tamén ter en conta que en recursos humanos hai só unha persoa, E se nos dedicamos a facer unha cousa, non facemos a outra. Eso tamén hai que telo en conta, sobre todo porque, bueno, hai moitas peticións que se fan e que os datos son públicos e se poden extraer da página web ou se poden pedir abaixo no rexistro. Despois tamén quería saber que, como estamos con pliegos de condicións e demais, neste caso do lixo, pois temos necesidades de renovar máis servicios, como é o tema das piscinas municipais. Entón, quero saber cal é a folla de ruta, Pois estamos en elo. A folla de ruta, creo que xa dixen claves intenciones no poste fai moitísimo tempo. Cando cheguei aquí, tiña 18 licitaciones en precario, de fai bastantes anos, por certo, esta é unha, pero claro, cada licitación é un tempo e requiere unos pliegos e temos os medios que temos, indudablemente. O tema da piscina estamos tamén cos plegos. Esperemos que en breve saia. O de xurídicos tamén saiu, pero todavía non podido facer a valoración. Es que hai cousas que eu non podo tampouco, por moito que quera e por moito que apriete, o que non podemos facer é esclavizar a xente, indudablemente. A ver, eu máis que nada o digo, porque sí que é certo que en algunhas instalacións, polo que sei que me comentou alguén da empresa, se está esperando a poder facer algunha obra a que se licite o contrato. Entón, as instalacións están deterioradas. Non é prisa porque, digamos, calquera outra atrapallada, non? É que as instalacións cada vez vai ser máis caro arreglalas. Todos vemos a fachada da piscina cando pasamos, todos vemos as filtracións de humedad polos cristales. Bueno, pois canto máis tempo pasa, máis vai costar arreglalo, simplemente por eso. No, e totalmente de acordo. Pero para licitar, primeiro hai que ter unos pliegos serios, non unos pliegos a correr, simplemente por pintar la fachada. Aparte de eso, pues bueno, lóxicamente, aparte dese trabajo do que che falo, o que non é normal é que esa piscina, con pouco tempo que teña, está mal executada. Habería que haber pedido responsabilidades cando había que haberlas pedido, porque isto leva moito tempo mal, indudablemente a ninguén se lle escapa, que nós vamos a procurar unha solución que é licitar, sobre todo porque as licitaciones é o que permite controlar o orzamento, e o que a nos interesa a xestión. Controlar o orzamento. Estamos en el hoy. Noelia? Perdón, o el hoy, si... Simplemente para rematar, que con respecto a actividades que a segunda xornada de emerxencias e seguridade, que creo que facedes vos, sí que é certo que me
me comentaron algúns veciños que, bueno, que non se estaba incidindo excesivamente poñer en valor o que é o tema das emerxencias, que máis ben parecía unha exaltación militar. Eu non fun, non podo decir concretamente como foi porque non fun por aí. Sí que é certo que se alguén se quedou con esa percepción, eu digo que se alguén se quedou con esa percepción, sí que é certo que, bueno, estaría genial que a xente se quedara ca percepción do traballo que fan os servicios de emerxencia, non co rollo de levar un fusil encima. Pero, bueno. Convídote, non había ningún fusil, punto número 1. Convídote, claro, como non fuches, é normal que che din eso, e, oye, todo o mundo ten a súa visión, e hai xente, hai mentes, bueno, que teñen determinada inclinación a verlo todo mal, non pasa nada. Estaba o 061, estaba a Xega, estaba a unidade canina, ali si fixeron demostracións de escarcelacións, concretamente de 2 vehículos, de como se apaga un incendio. Eu convido a que vexas o vídeo que se colgou, que é, lóxicamente, un vídeo de 2 minutos, pero aí podes ver todo o que se mostrou. Ni unha sola... O máximo que hubo foi a policía local con taser, digo para que cando che digan eso, lle dis, mira, creo que non o biches ben, que ves un uniforme e te pones nervioso. Deixas un segundo, eu entendo que tú dis, eu non estuve e non vou a incidir moito máis no tema, pero sí que é certo que vi unha noticia na TVG, e sí que é certo que aos chavales que entrevistaron, que coincidiu que eran 3, que foi o que máis te chamou a atención desto? Os fusiles, as escopetas. Entonces, bueno, pois non había, pois en algún lado as viron. Pero como van a traer... Como van a traer se a un neno pequeno di na tele eso, cando eu vin un vídeo no que hai un can que salta a través de 3 coches e atrapa a un paisano e lle chama a atención o fusil, eu creo que houve un problema de explicación do contido. Ou o neno mellor se imaginou que había unha escopeta e non había, non o sei. Pero, bueno, é o que saliu na TVG, Xa che digo eu que non había, te invito a visionar todo o tema e o próximo ano convidoche a vir, que é como mellor podes comprobar as cousas. A un neno pequeno non lle podes explicar, che pregunto eu a ti crees que sabe discernir entre unha pistola e un taser? Non. Verdad que non? Bueno, tú eras moi listo, pero a xente... Os nenos xogan a videoxogos desde moi pequenos. Bueno, precisamente, e despois se van a alarmar, despois de estar xugando a xogos... Bueno, Eloi. Nada, facer unha apreciación con respecto a iso, que é verdade que a veces temos que ter cuidado co que os nenos poden apreciar ou a xente nova, porque a nós pasounos aquí, quer dicir, os rapaces de segundo de primaria viñeron a coñecer as instalacións do Concello, e cando estiveron cos policías, unha das cousas que máis lle chamou a atención foi precisamente as pistolas dos policías, e tamén me chamaron 2 nais que a ver que lles habíamos enseñado, e foi o mínimo da visita cando foron ali. Entón, e non portaban as armas. Outra cosa é que eles, que poden asociar, pois ve un uniforme, es que non o sei, a verdade, pero xa che digo que non había ninguna arma. A arma que había esa era a taser da policía local. De todos modos, a min dixeronme que os puxera a queixa e as poño encantado, porque a xente quere que o diga e teñen dereito a que o diga. Sí, pero bueno, a xente tamén hai que saber, porque se eu digo todo o que me di, madre mía. Bueno, en calquera caso, é lícito e sin ningún problema. Gracias, porque así teño a oportunidade de respostar. Noelia? Boa tarde. Nada, quería comentar 2 cousas. Unha delas é que xa comentamos nun pleno, bueno, hai uns cantos plenos, que nos Tilos, cando se cambiou a cuberta do pabillón, retiráronse unhas placas fotovoltaicas que se comentan... No, deso quería falar vos. Ese é un error. Eu tamén contestei, pero confundíme. Aí nunca hubo ningunas placas fotovoltaicas. É verdade, tiña pendente de dicirlo a Eloi, porque preguntou nun pleno e lle dixe, non, poñeránse agora, pero non era aí onde estaban as placas fotovoltaicas, non era nese pabellón. Aí nunca hubo, porque de feito, cando rematou o pleno, o día seguinte, preguntei, cando vanse a colocar, que me preguntaron no pleno, estas placas solares? Me dixeron, es que nunca, porque nunca as hubo. Non hai. Ok, non era o que nós tiñamos entendido. No, pero tamén digo que eu tamén... Claro, como tiñamos a resposta do outro pleno de dicir que sí, que se ian poñer, pois pasaban os meses. Eu o din por feito, porque me preguntases, es verdad que estábamos cambiando, ou xa se había cambiado, e estábamos falando a vez de outro que había que arranxar, bueno, outro lío. Entón, eu sí que recoñezo que me lié con uno e con outro, pero preguntei ao día seguinte, toda a intención era falar con Eloi, pero bueno, destas cousas que se foron pasando. Disculpas.
Nada, e logo tamén en Rarís hai dous edificios que están en moi mal estado. Un deles é a antiga escola de nenos e outro é o da Cámara Agraria. E preguntar, pois... Vale, acabo con isto. Nada, a Cámara Agraria é para se está previsto algún tipo de arreglo. A ver, o que está previsto é pouco a pouco arranxar todas as infraestructuras. Ahora mismo vamos por prioridades. Está antes o dispensario de Pontevea, que aínda que está previsto un centro e que está en breve lle daremos o terreo, porque ese trámite tamén estaba paralizado cando eu cheguei, hubo que comprar outro terreo, bueno, había que hacer unha serie de documentación que estaba paralizada. Por lo tanto, a Xunta de Galicia a día de hoy todavía non ten o terreo. En breve faremos a entrega do terreo para que podan construir, falo de aquí, do Centro de Saúde. Eso por un lado. Hombre, me parecen todos prioritarios, indudablemente, pero bueno, o de Pontevea, además hai unha escola ao lado, entonces, bueno, intentaremos pouco a pouco, igual que os 80 cruceiros que temos, logo encima temos que loitar tamén contra as vandalizacións, bueno, en eso estamos porque, bueno, é o noso patrimonio e é como debe de ser, indudablemente. Non che podo dicir unha línea temporal porque agora mesmo... Vale, nos de todos os xeitos dicímolo para ter, para considerar outras para próximos orzamentos. Porque interrumpín a ela, pido perdón, porque me mandaron un WhatsApp que dixémolo mal, que non eran placas fotovoltaicas, que eran solares térmicas, pero siguen dicindo que había, entón, claro, eu non... No, a mí me... Vos que gobernastes? É que eu recordo de ter visto unhas, pero non sei de que eran. Mañá vou a volver a preguntarlo e direiche algo, pero o que me comentaban a mí dende un departamento de urbanismo é que non había nada nesa cuberta. Pero dareiche unha resposta, indudablemente. Óscar. Iba a sacar o cartel, Iba a sacar o cartel. Non que non o trouxen. A ver, un tema delicado que creo que compre chamar a atención sobre el, porque está xenerando tamén certo debate, e é que temos constancia dunhas 50 vivendas de uso turístico no Concello. Entón, xa preguntamos sobre este tema algunha vez, e a verdade é que hai esas 50 vivendas aproximadamente de uso turístico, mentres que se un consulta en internet ou en algunha empresa de inmobiliaria, pois a verdade é que non aparecen pisos para alugar. E isto é unha cuestión que eu tive a oportunidade de constatar eu mesmo. Entón, hai 2, 3 vivendas, 6 no momento no que máis aparecen en calquera busca, e entón creo que hai un problema e creo que compre regulalo. Creo que hai que estudialo e regulalo. Entón, eu creo que hai que chamar a atención sobre este tema e creo que, ademais, urxe. Urxe, sobre todo, porque hai temas de necesidade de vivenda entre a xente que podemos vivir neste Concello. Vinculado a isto, temos novas de que en Montouto hai uns días houve algunha festa organizada por persoas turistas en algúns pisos e que houve certas molestias entre a veciñanza. Entón, basicamente, o que nos cumpría era chamar un pouco a atención sobre este tema e si que urxe algún tipo de regulación. Continúo ou queresme contestar? No, estaba preguntándolle á secretaria, porque a mí non me sonaba tampouco, pero non hai regulación ao respecto sobre esos pisos turísticos. Claro, outra cousa é que haya moitos que non estén ni siquiera declarados como tal. Que contra eso para loitar, boa sorte a todos. Sí, por iso chamábamos a atención, porque creo que urxe. E despois, outra cousa tamén moi importante, Óscar, é que indudablemente estamos de acordo, aquí hai moita falta de vivienda. Estamos tentando que se volva a construir. Indudablemente estamos intentando atraer, pois bueno,
lóxicamente, porque así baixaría tamén o... Se supón, claro, estas variables nunca son así, pero baixaría o prezo, se regularía o mercado e, bueno, e sobre todo poderíamos acudir a que veña máis xente aquí ao municipio, que o ideal sería pasar dos 20.000 habitantes, polo que todos xa sabedes. Vou facer unha apreciación que se cadra, xa contabas con ela, pero o Goberno do Partido Popular non fixo moitos esforzos en facer vivenda de promoción pública. Entón, se cadra, tamén temos que entrar un pouco aí. Quero dicir, nos últimos anos tivemos pouca vivenda de promoción pública para corrixir o tema de vivenda. Se cadra, tamén temos que pensar un pouco nesto para tamén solucionar algunhas veces os problemas de vivenda. Non digo en concreto do Concello de Teo, digo en xeral. Bueno, o Concello de Teo, digo eu, que non estaba gobernado polo PP e nunca se fixo nada. Eso, indudablemente. A Xunta de Galicia, bueno, eu creo que é patente o esforzo que fai, pero eso é tan importante, o sea, é tan claro como meterse na páxina web e ver os datos, o que se destina e demais. De todas formas... Eu intentaré facer o que poda, indudablemente, de vivenda pública e demais, pero, bueno, tampouco hai que enganar a xente con isto, porque hoxe en día a vivenda pública e a libre, hecho dinos constructores, é prácticamente o mesmo prezo, Eso non o digo eu, o di o dato, os datos oficiais. E, bueno, e logo se falamos do que fixo a esquerda, bueno, non vou a poñerme a dicir todos os pisos que se iban a construir, todos os millóns de pisos, en fin, entraríamos nun debate que aquí non levaría nada. Por lo tanto, non o vou a facer. Pero, bueno, contestarte a esa apreciación, que eres libre de tela, pero que está un pouco desvirtuada. Volvemos logo ao Concello de Teo. Outro tema. As rozas das sendas peonís. E isto é porque os que somos sendeiristas de vello, pois, gustanos pasar polos camiños e encontrarnos os camiños transitables. Entón, o outro día intentei facer a ruta Pontevea-Xirimbao pola parte de Teo e ao sair de Pontevea, andando 500 metros, xa me encontrei cunha finca que está na senda peonil, está absolutamente saturada de maleza e cumpría rozala. Entón, disas sendas homologadas. Bueno, eu falo da que vai Teo, bueno, que vai de Pontevea a Xirimbao, que está marcada, de feito, está o camiño marcado, que pase que hai unha finca, pois eso, a 500 metros de sair da ponte, que ten broza que pasa por riba de un. Entón, por ali vese a senda, evidentemente que sí que se ve, pero a erva impide... Sí, tes toda a razón, non está pasado, en breve esperamos chegar aí, pero asegúroche que estamos rozando a todo o que damos. Vinculado a isto tamén cumpría facelo na que ven pola beira da estrada desde Cacheiras hasta Ramallosa, que hai tamén unha senda marcada e que non está, que hai unha parte polo menos na que non se fixo ningún tipo de mantemento. E outro tema tamén de rozas é que eu vin que se fixo a roza na estrada que sube, ou na rúa que sube en Cacheiras hasta o centro de saúde, pola parte do centro de saúde, pero pola parte da rúa que baixa pegada ao edificio que está ao lado do centro de saúde, o bloque de edificios aquel que ten a leiteira, ali non está rozado. Hai unha finca que fai esquina, xusto, que fai como un triángulo, e esa finca que fai como un triángulo, polo lado do centro de saúde está rozada, pero polo lado do edificio non está rozada. Pero ti sabes se é pública? De todas maneiras, esa finca dá a vía pública. E se non se executa de maneira tal, teríase que se executar de maneira subsidiaria e teríase que pasarlle... Sí, ese conto xa mo sei eu, hai que tes a secretaria e yo podes contar. Vale, pero comento o que tedes que facer, o que me gustaría que fixerades. Varias casuísticas moi complicadas en ese sentido, porque, bueno, as fincas, en este caso entendo que non está pechada, pero, bueno, as fincas que están pechadas, eso que decide obrigarlles facer o traballo, despois pasarlle a minuta, é máis complicado do que pensamos. De feito, vivo nunha urbanización que está azotada precisamente por bueno, non quero dar aquí nombres, pero por unha problemática dese tipo. E ao final, bueno, eu pedinllo ao anterior rexidor
E pasáballe un pouco o mismo que a min en ese sentido. Por lo tanto, temos que apelar a que queran cumprir e, se non esperar, pois, a vía executiva, ademais, entrar é complicado. Lucía, permítesme unha apreciación con respecto a eso? Mira, desa finca, por ese lado que non está rozada, o muro, xa se falará aquí algunha vez nun pleno, está a piques de caer. Xa fora contactado o dono, quedara ese proceso aberto, eu entendo que están abaixo con el, é probable que non lle poidan pasar a máquina, porque se pasan a máquina rozadora, entón tira a propia máquina do Concello, tira o muro. É probable que o deixaran e que haxa que facer esa roza a man. Si é público, faz ben en dicirlo, porque haberá que mandar que o fagan a man, como estaba dicendo María. Claro, a beira... Muro é verdade, sí, claro. Falárase aquí algunha vez, porque era perigoso, xa se puxera en marcha, se localizara o propietario, que ten un propietario moi particular, e a igrexa. Entón, falárase de que tiñan que arranxar o muro. Eu entendo que se esa roza se fai con máquina, ali non se pode facer. Xa non se facía, faise a man. Agora hai que volver a man e dar... Non, sí, digo, a propia persoa, a finca é privada, o noso que rozamos é o de fora, obviamente, dentro non. No, dentro non podemos, pero está falando da parte, entendo que pública, non? Sí, efectivamente, eu refírome á parte que dá á rúa, a parte que fai noiro, que baixa desde a finca. Evidentemente que sí que ten o muro desplomado, e é dificultoso pasarlle unha máquina, eu entendo perfectamente, pero sí se rozou xa algunha vez. E supoño que no que é a parte inferior do muro, porque o muro está apoiado arriba, é dicir, aínda desde o muro hasta baixo hai como 1,5 metro de caída, máis ou menos. Entón, digo, por un lado e polo outro porque está o muro da casa, que tamén ten un seto e tamén traspasa hacia fora, e na beira da estrada, que debería haber unha cuneta e non a hai, tamén está a herba desbocándose, co cal o camiño cada vez queda un poquinho máis estreito. Era eso, basicamente. Boas tardes. Os tomamos nota delo. Óscar, un pouco para comentar o que estabas dicindo. A zona interior do Sebe, en concreto, como di María, a rozadoira nalgún sitio interior non chega, entón estáse facendo limpeza a man. Por algunha zona xa se fixo ali no interior do Sebe limpeza a man, continuarase facendo esta limpeza. Está a rozadoira tamén na zona de Cacheiras facendo esta limpeza, e podendo axudar a man, pois, dentro do traballo todo que ten a Brigada de Parques e Xardíns, pois chegando a todos os sitios onde podemos. A senda que me comentas, na AC 841 pedimos á Xunta que a limpe, é traballo da Xunta, non é unha carretera da Xunta, competencia da Xunta, e yo pedimos xa para que empece a facer a limpeza desta carretera. Xa empezaron na senda que une dende Eroski ata Montouto, hasta a pasarela, xa se fixo esa primeira intervención, porque era unha zona moi pola... Maite, por favor. Pero non agora. Que me gustaría preguntar polas obras que se van a facer nos distintos centros escolares do Concello este verano. As obras nas escolas, nos coles, o que se vai a facer este verano. As obras que se van a facer este verano, bueno, María, a reforma integral xa está solicitada. Bueno, a ver, explícoche eu así en grueso e despois en detalle explica a María que a que leva o asunto. A escola está pedida a reforma integral, están co que o estudo da reforma e dixéronos o outro día o conselleiro que seguramente en 2025 xa empezaban coa obra. O sea, por lo tanto, eso vai, sí ou sí. Despois temos pedido na cuberta dos tilos, que está bastante deficitaria, alguna outra cuestión tamén en Ramallosa, e agora en detalle vaiche dicir María mellor. Boas tardes de novo. Ben, sumado ao que di Lucía, entendo que tamén preguntas polo que van a ser as obras máis menores, non? Teño previsto intentar actuar nos 3 centros, igual que nas escolas do CRA,
vale? Algo que levamos nas escolas pequenas é, por exemplo, o tema nas caldeiras estaban metidas cousas de limpeza e todo eso, entón levamos todo o curso tamén programando unha serie de educación ou cursos para que o profesorado teña en emerxencias e máis, por outro lado, liberar o tema das caldeiras, que estaba perigoso. Logo, esta semana, precisamente, están solicitadas aos directores e aos conserxes todas as actuacións que ven que son necesarias e que xa me foron entregando. De feito, da Ramallosa chegou hoxe por rexistro, aínda que xa me habían mandado por correo tamén onte o director, onte pola mañá tamén me trouxo o conserxe de Calo xa as actuacións para Calo, que son, dende distintas luminarias a zonas do patio ou os baños. En calcara delas vanse facer actuacións. Nos tilos, por exemplo, tamén estábamos pendentes, aínda que xa sabíamos dende hai tempo, varias luminarias, aínda que, como tamén van a facer actuación na cuberta, estou un pouco á espera de programar, a non contraprogramarnos ou facer un investimento que logo veña outro detrás, porque sería tontería gastar os cartos ao tuntún. Entón, sí que unha das cousas que se vai a facer é a retirada, por exemplo, dos urinarios de pé, que o levan pedindo dende a directiva do centro, e que se esperou a que sexa agora cando non hai alumnado. Igual que en Calo, aínda que se faga a reforma integral, hai unha obra, por exemplo, externa que fai os atascos dos baños das nenas, que é algo que ven dende hai moito, e que de feito eu mesma puiden comprobar ao longo deste curso que cada mes e medio hai que ir a desatascar. Entón tamén está programada unha obra que hai que facer dende a parte de fora, e tamén se vai a facer agora sen alumnado, aparte de diversas obras de mantemento e arranxos que sí que me están pasando nesta semana. Estou empezando a recibir, como dixen, onte trouxome o conserxe de Calo e hoxe chegou o meu da Ramallosa, e mañán hai consellos escolares, así que supoño que tamén acabarán de darme. A isto sumas que vai haber cambios de directivas, tanto no centro de estilos como no CRA, precisamente. Entón, estamos un pouco a expectativa tamén do que vayan a dirixir estas direccións. Neste caso, no CRA tamén se vai a facer, de feito empezaron hoxe xa a limpeza da fachada da Escola de Casalonga para facer o mural que queda, porque é a escola das 5 que falta polo mural, e o ano pasado non se puido executar, pero había confirmado que sí que o levaríamos a cabo, e xa digo, están comezando, hoxe comezou pola mañán a limpeza da fachada. Non sei, teño moitas máis cousas anotadas que sí que estou programando, porque hai moitas que a idea é que poida facer obras, como é o tema na Ramallosa, sí que hai os baños do patio exterior, sí que xa se cambiaron, pois habrá medio mes ou así, que se cambiou xa a totalidade de tapas de baños ou grifos que estaban en mal estado xa se foron cambiando. Con respecto aos propios baños de fora, vaise a traballar en carpintería coa brigada de obras, vaise a dar o novo pintado, e aproveitando que tamén hai que poñerlle falso teito a unha aula para poder abrir a unidade, pois farase tamén, neste caso seguramente teña que contratar con outra empresa, farase a reposición do falso teito tamén dos baños, que a humidade fixo que estean con buratos e a verdade non están para moito uso. De feito, algúns, en vez de repararse, o que se fixo no seu momento foi sacarse a pechadura e cerrar a porta. Entón, creo que tampouco é o máis convinte. Entón, a miña esperanza é que poida reparar todo eso este verán, e en setembro os baños estean accesibles para todos. Aí súmase tamén que a Xunta xa enviou da oficina técnica para reparar as filtracións que ten a cuberta do patio da Ramallosa. Xa viñeron a velo tamén. Sí, aparte de que, aínda que se fixo a reforma integral do edificio, no que é a propia cuberta do patio cuberto, hai un par de filtracións, pero xa viñeron dentro da oficina técnica, xa levamos durante todo o curso traballando niso, porque senón tampouco ten sentido que arranxemos o falso teito se van a seguir as filtracións. Entón, sí, seguimos traballando neso. Vale, a colación do que decías, que me alegra, si vai a pintar a Escola de Casalonga, a vai a pintar Raquel, o sea, que seguimos a tendencia. Me alegro que gustara, porque distintos gobernos seguimos con esa imaxe das unitarias que quedou, sí, me parece que maravillosa. Era a escola que faltaba, se todas teñen unha liña de traballo, que desde aquí considerábamos que a liña de traballo tiña que ser a mesma para a escola que queda.
tendencia. Escola de Cacheiras, estive lendo que pedimos nenos para esa escola, fan falta nenos, non? Entendo que se vai a abrir o ano que ven, a unitaria de Cacheiras, perdón. O curso mantense, o sea, non se vai a pechar nada. Esta petición, que además nos la fixeron chegar, que aí van a lanzar a medios e demais, a queren facer para non ter que estar sempre cos mínimos axustados. Si temos 4, si temos 6, eles o que queren é afianzar, como é lóxico, ter un alumnado. Entón, por eso, do anuncio un pouco no agresivo, en ningún caso, pero bueno, si un pouco, pois bueno, é normal que eles queren, aparte de que é un luxo esa educación, como todos sabemos. Sí, pero non se pecha a escola, que a noticias hai un pouco nese sentido. O que eu estaba dicindo, se non se me entendeu ben, é que non se pechaba. E o que teñen que facer, e o que temos que facer todos, seguramente, é que intenten ter máis matrículas para que o ano que ven non haxa ningún problema, e incluso, se se pode ir a máis, ir a máis. Tamén entendín que vai a ter comedor. Sí, sí, é algo que levamos tamén falando durante todo o curso para poder apoiar desa forma. O CRA é unha das cousas que lles falta e que demandan, é que a hora de escolarizar os nenos era o tema da conciliación. É verdade que non é fácil, que dentro do Concello tampouco é asumible o servicio, pero sí que estivemos de lado das AMPAs e da dirección conforme dende o Concello íbamos a apoiar todo aquilo que pudésemos darlle para adiante. Entón, barexáronse varias opcións. Lles hemos apoiado económicamente, pois bueno, con compra de electrodomésticos, con dotación, que é fundamental para que ese servizo podase abrir. Indudablemente, se estamos buscando máis matrículas para intentar preservar esa, digamos, esa forma de educación, o normal é que demos tamén un servizo de conciliación, porque sino non todos os pais poden permitirse, polo ritmo de vida que temos, pois a lo mellor ir a buscar ao neno para ir a comer e, bueno, e precisa dese servizo. É un proxecto piloto, vamos a ver como funciona e despois iremos dando máis pasos, indudablemente. No, de momento é así. Nos hemos puesto, digamos, o grueso, a pedra grande. A idea, eles viñeron aquí a comentarlo e a pedirlo, e, lóxicamente, non poderían recibir outra cousa, non podía ser de outro xeito que apoiáramos, lóxicamente. E arranxos nas, isto xa é para Cerqueiro, nas escolas infantís? Sí, un pouco de entrar xa iniciamos unha obra en Calo para, bueno, uns vinilos de seguridade. Teño aquí fotos, pero me cae a cara de vergonza de enseñalo, de como dormían os nosos pequechos con os papeles en riba dunhas ventanas. Ora hai vinilos, estores e demais de seguridade, en fin. Na Ramallosa tamén se actuou. Nun principio, na Ramallosa hai que quitar na pértiga, creo que lle chaman, non? Todo o tema que este, como unha tela de protección, que xa se ve a cara, de feito, solo é velo, que está bastante destragado, vindo a falar hoxe co jefe de obras para cambialo. E despois nos tilos tamén temos que facer un par de actuacións nun baño que ás veces a cisterna, bueno, pues, se estropea cada 2x3 e hai que poñer nun cambiador, que, bueno, romper un cacho de parede pequeno e poñer un cristal de cara que a educadora poda ter visión da aula. E pouco máis vai haber. Tamén temos que actuar nos tilos no cierre do patio exterior. E así de cabeza penso que non hai que facer moito máis actuación, pero dende logo que está claro que calquer tipo de actuación que haxa que facer asistirá ao Concello ás alturas das circunstancias, por suposto. Gracias. E agora só dúas cousas pequeniñas. Hubo desperfectos en varios espellos na zona de Calo, consecuencia de las fiestas e de la nocturnidade e alevosía. Hai varios espellos, en concreto un que se puso hai pouco salindo do centro de saúde, creo que arrancaron o espello directamente. Como para promocionar a nocturnidade, está. No, en principio me comentaron ese, pero eu daría unha volta pola redonda porque a cantidad de xente que hai estes días está sendo... E despois, seguramente,
Bueno, eso non o sabemos, Pois asumir que foron os adolescentes. No, eu non dixe que foran os adolescentes. Digo que de noite a noite é moi peligrosa. E a última, xa, o colector de calo me parece que sigue sin arreglar. Ese tubo que iba para o río sigue indo, por favor, porque ahora hai pouco caudal e o olor empeza a ser considerable. Vale, sí. Falei co xefe de augas ao respecto. Eso é complicado, pois explico porque ou facemos así ou todo eso vai acabar en un par de fincas privadas. Despois, eso polo que me contan é algo puntual cando chove moito. Vale, poucas veces o ano sucede isto, que sí que é unha situación indesexable para calquera. E a solución é bastante complicada, pero ainda está o xefe de augas loitando a ver que se nos pode ocurrir para que eso non sexa así. Pero ahora mesmo a solución que temos na man é meterse en dúas propiedades privadas e, hombre... Sí, estamos, pero insisto, é algo bastante puntual, non está pasando todas as semanas, nin todos os días, nin todos os meses do ano. Pero sí estamos aí. Vale, gracias. Óscar, vale. Bueno, pues damos por rematada a sesión. Moi boa noite a todos.